Liberia é un pequeno país de 5 millóns de habitantes situados na costa oeste de África. Fundado por escravos liberados, unha sucesión de guerras e catástrofes naturais situárono na cabeza dos países máis pobres do planeta. A infraestructura sanitaria é moi precaria. Alí estivo este verán o urólogo do ULA, Francisco Caramés, e non precisamente de vacacións. Sempre tiven moito interese en participar neste tipo de actividades, de voluntariado, sobre todo cirúrxico neste caso, pero aparte deso, informeime a través das redes sociais. A organización ONG Search for All dispón de, digamos, que unhas canles de comunicación que son moi dinámicas. Contactei con eles, mostrei o meu interese, en base a iso, pois empezouse a tramitar todo. Son actividades que se organizan con un ano de antelación, que están moi organizadas, entonces aceptaron, según o meu currículum, e basicamente foi así. É duro, non? E sobre todo duro en cambiar o chip, non? Porque, bueno, un xa ten ideas preconcebidas de o que se vai a topar, pero ata que chegas ali ves a realidade, realmente pois non o sabes de todo certo. Pois un país destas características, en primer lugar, carece de profesionais fundamentalmente de urólogos, hai enfermeiros, pero non hai este tipo de especialidade e hai moi poucos anestesistas, polo tanto realmente é algo que chama moita atención. Tamén, obviamente, o tipo de material, que hai pouco material accesible. A maior parte das dotacións as equipamos nós por doacións de diferentes hospitais, doacións privadas, e hai apagóns cada certo tempo e hai varios dunha mañán. Entón, bueno, todo este tipo de cousas o que fan é, digamos que, limitar o que sería o traballo dun médico de cirurxía. Cada misión neste e noutros países concéntrase en 9 días, pero require un traballo previo que realizan cos diagnósticos dun médico generalista local e o persoal de enfermería formado en España grazas ás bolsas que concede a ONG. E se vai creando un listado de pacientes. Entonces, en función de eso xa, digamos que temos con que traballar, e a medida que estamos ali tamén se ven pacientes en consulta e se perfilan un pouquiño o que se vai operar e o que non. Ali, obviamente, non hai unha sanidade pública universal, pero son pacientes de baixos recursos, están con problemas de micción, mulleres con prolapsos, problemas de estenosis de uretra. Un traballo esgotador e intenso, pero enriquecedor para os profesionais sanitarios como Francisco. Se trae unha sensación de reconfort, de sentirse realizado, sobre todo o axudar a xente e a solucionar problemas e mellorar a calidade de vida, aínda que sexa puntual. En segundo lugar, a valorar moito máis o que temos, obviamente, que a veces, lóxicamente, estamos nun país onde hai unha gran dotación de recursos, etc., a valorar máis o que un ten. En terceiro lugar, eu creo que a repetir, non? Porque é algo que eu creo que unha vez que entras nese ciclo, dan ganas de volver, non? Un xesto altruísta que o doutor Caramés asegura que o converteu nunha persoa máis feliz e o que anima a sumarse outros profesionais da saúde.